Trataremos todos estes temas ao longo do programa de hoxe, pero moito ollo porque precisamente hoxe foi un día marcado polos atropelos. En Vigo, un home de 60 anos foi atropelado cando cruzaba a estrada e quedou semi-inconsciente. En Sanxenxo, a primeira hora desta mañá, unha muller de 80 anos tamén foi atropelada por un coche cando estaba cruzando un paso de peóns e ollo porque é o segundo atropelo das mesmas características en Sanxenxo no que vai de semana. E atentos porque se botamos contas estamos tendo un 2026 tráxico en canto a atropelos. Levamos xa 5 atropelos mortais na provincia de Pontevedra, máis que todos os atropelos mortais que ocorreron o ano pasado. Tremendo, moito cuidado, xe queremos dar vos consellos, temos que poñer tino cando imos camiñando pola rúa. 3 atropelos en Sanxenxo, 2 atropelos en 3 días, case nada. 7:33 da tarde buscamos esa información, Alba. Que foi o que pasaba esta mesma mañá? Creo que pouco despois das 9 da mañá, non? Unha señora de máis de 80 anos atropelada. Efectivamente, compañeiro, como ben comentades, son cifras bastante preocupantes. 2 atropelos ao longo do día nesta xornada. Vigo, Sanxenxo, en Sanxenxo en concreto foi a vítima unha persoa de 80 anos, unha señora que saía do supermercado e, tal como nós estamos facendo agora mesmo, saía e cruzaba correctamente como ten que facer polo paso de peóns. O problema que viña un condutor co seu vehículo e atropelouna porque, segundo el, despexouno, cegouno un pouco a luz do sol. Como vedes, nós agora mesmo temos que cruzar mirando a todos os lados, fano tamén o resto de peóns, pero hai outros consellos tamén que temos que adoptar para que non nos pase como estas persoas que, por desgraza, rapaces foron atropeladas. Unha recordamos en Vigo e outra en Sanxenxo. Rosa, o primeiro que temos que facer, como vemos, vamos camiñando así, amosamos ben a xente que nos está vendo como temos que facer, o que tes ti xa, o chaleco posto. Primeiro, si, sobre todo o chaleco para facernos ver, para que os coches nos vexan. Home, agora, pois hai sol, pero cando o mellor se mete un pouquiño, pois mellor é leválo. Importante falar do tema da luz. Abelardo, ti como policía local, a que horas nos recomendas non sair a camiñar? Bueno, a ver, si é unha zona urbana por aceras non hai moito problema. Si nos metemos en zonas interurbanas donde non hai aceras, en canto se pon o sol un poquinho antes xa non deberíamos de salir, nin con chaleco. O sea, eu recomendo que además aquí en Sanxenxo temos unhas zonas moi boas para poder andar con acera, entonces utilizar esas zonas e non ir a zonas interurbanas donde non hai visibilidade de ningún tipo, a luz artificial é mala e todo eso, o sea que é moito mellor sempre. Vamos a facer un exemplo de cruce, por exemplo, para que non nos pase o que lle pasou a esta persoa, mide por aquí, compañeiros. Unha persoa que o estaba facendo ben, e de feito é a segunda vez que pasa que cruzando un paso de peóns acontece isto. Por qué? A ver, hai varios factores. Primeiro, a veces os peóns tíranse demasiado rápido a vía. Entonces, como peóns, o primeiro que hai que facer é parar, cerciorarse ben a un lado e a outro de que non ve nadie, vale? E unha vez que ves que non ve nadie, os coches xa pararon, entonces é cruzar o máis rapidamente posible, sin correr, vale? Pero ao mesmo tempo sempre mirando tamén a ambos lados por si ven algún despistado ou algo así, vale? Nunca co móvil na man, auriculares no. No, a ver, hai que prestar atención suficiente. O teléfono hoxe en día é algo que todo o mundo o leva e pensa que non lle fai nada e distraese totalmente. Os condutores, pois peor aún, o sea, os condutores cada vez os coches son máis inteligentes e os condutores son máis tontos. E temos que ir pendentes. Pois rapaces, moitísimas grazas por atendernos, facendo estes consellos que nos deron. Esperemos que non volva a acontecer isto e que todos e todas esteamos ben seguros nas estradas.